Hola, eu son Marta Uteiral de terceiro E e vou vos ensinar como funciona, como programei o meu videoxogo sobre a reciclaxe. Neste videoxogo temos o sprite, que o sprite protagonista é un polviño, e despois temos distintos elementos cos que vamos ter que interaccionar, é dicir, neste caso vamos ter que arrastrar distintos botellas, é dicir, distinto lixo a cada seu colector correspondente. Vale, pois o fondo non ten ningún tipo de código porque está fixo, non programei para que fixera nada. Entonces, pues empezamos con noso sprite que protagonista, que sería o polviño. Vale, pois o polviño. Ao primer na bandeiriña vamos a comezar con 0 puntos. O polviño vai empezar nesta posición e vai dicir, pois, hola, chámame polviño, como son moi listo, vou vixiar que limpedes o mar. Iso sí, cada cousa en cada seu colector. E despois, para sempre, en canto a variable, en canto cheguemos a obter 4 puntos, é dicir, en canto a variable puntos sexa 4, entón, o noso polviño vai dicir parabéns, un mar limpo e vida para todos, e vai parar o xogo. Vale, entón, este sería o código do noso polviño. Despois, dos elementos, temos a maza mordida. Ao primer na bandeiriña vais a mosar, vai aparecer nesta posición e para sempre. Se toca no colector marrón, porque no colector na que o hai que tirar, vais a gochar e vai a sumar un punto. Vais a sumar un punto. Despois, se toca en calquera dos outros colectores, tanto no azul, no amarelo como no verde, vai dicir aí non. E o tanto a botella de vidro como a de plástico como o xornal teñan a mesma máis ou menos a mesma programación. O único que cambie a posición na que aparece, neste caso a botella de vidro, e o colector na que o hai que tirar. A botella de vidro, se toca o colector verde, vais a gochar e vais sumar un punto. E se toca calquera dos outros colectores, vai dicir aí non. No caso da botella de plástico, ao primer na bandeiriña vai se amosar nesta posición. Se toca o colector amarelo, vai se agochar e vai sumar un punto. E se toca calquera dos outros colectores, vai dicir aí non. E no caso do xornal, vai amosarse nesta posición. Se toca o colector azul, vai agocharse e sumar un punto. E se toca calquera dos outros, di aí non. E despois, os colectores non teñen prácticamente ningún código, simplemente a posición que teñen que estar. Neste colector azul, amarelo, verde e marrón. E pois, así de sinxelo é este xogo. Representa un pouco que hai que limpar o mar, non podemos tirar vasoira, lixo, nada diso. E hai que intentar limpalo cando vexamos calquer tipo de estos elementos no mar. Entonces, pois agora vamos a comprobar que funcione ben. Aquí falaría o noso polviño. E agora podemos comezar a tirar o lixo. Este sería a botella de vidro. Se intentamos tirar no colector azul, di aí non. No amarelo, o mesmo. En cambio, no verde, desaparece. É dicir, por que? Porque tiramos. A botella de plástico, o mesmo. No azul non funciona. Non a podemos tirar. No verde tampouco. No marrón tampouco. Podemos tirar no amarelo. E cada vez que tiramos o lixo no colector correspondente, somos un punto.
O xornal, pois vai para o colector azul, sumamos un punto. A mazá, quero tirar no verde? Non, aí non. Pois vai para o marrón. E aquí fala no seu polviño. E remata o xogo. Así de sinxelo. Así que sin máis, este sería o meu videoxogo.